O Parque Natural do Complexo Dunar de Corrubedo e Carregal e Vixán é un espazo protegido situado no concello de Ribeira, na provincia da Coruña, Galicia. É coñecida pola súa gran dúa móvil, as súas lagoas e a súa biodiversidade. Principais características: superficie 996 hectáreas aproximadas, ecosistemas, duna móvil e máis dun quilómetro de lonxitude, marismas, lagoas de Carregal de auga salada e Viaxan de auga dulce. Os piñeirais, flora e fauna albergan especies protegidas como a lontra, o chourío das neves, diversas aves migratorias. Tamén hai plantas adaptadas solo a arredosos de salinos, clima oceánico con influencia atlántica e con temperaturas suaves e choivas frecuentes. Actividades e rutas. Senderismo. Existen varias rutas sinalizadas como a que rodea a lagoa de Vixán ou a que leva a Gran Duna. A observación de aves, sobre todo na lagoa de Vixán, onde hai un observatorio. Praias. A praia de Corrubedo é moi visitada e apta para o baño. Normas e recomendacións. Non se pode camiñar pola duna móvil para evitar o seu deterioro. Respecta a fauna e a flora. Non deixes residuos. Recomendase visitar os centros de información para coñecer máis sobre o parque. Como chegar ao parque, está situado preto da localidade de Corrubedo, a uns 8 km de Ribeira. Procede a acceder en coche desde Santiago de Compostela a 1 hora aproximadamente. Para min, un parque natural é un lugar protegido onde habitan especies en peligro de extinción. É un lugar onde non hai contaminación e está protegido da intervención do ser humano. Galicia ten varios parques naturais impresionantes, pero o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Islas Atlánticas de Galicia é considerado o mellor por varias razones. Por que o mellor? Ten paisaxes espectaculares, a praia de Rondas, riqueza natural e biodiversidade, protección ambiental e actividades ao aire libre. Axudar á conservación dos parques naturais. Primeiro, respectar as normas do parque. Segundo, reducir os residuos e contaminación. Terceiro, practicar un turismo responsable.